Precisamente para o fomento da igualdade e a loita contra a violencia de xénero mañá constituése no Concello de Muros a Mesa Interinstitucional contra a Violencia. O martes 24 de abril constituése no Concello de Muros a Mesa Interinstitucional contra a Violencia de Xénero formada por representantes de distintas áreas do Concello, a Deputación e a Secretaría de Igualdade da Xunta, un paso importante, segundo destacou a alcaldesa María José Alfonso isa na que van a estar eh representantes do Concello de distintos departamentos do Concello a alcaldesa, o CIM e algún outro departamento máis, pero o importante desto é que é interinstitucional, é dicir que ademais disto vai a estar a Consellería, de feito vai vir a propia Secretaria Xeral, Susana López Abella, vai estar a Diputación de A Coruña, representada por Ángela Franco, se pode vir, van a estar os centros de ensino do Concello, a Policía Local, a Guardia Civil, bueno, é unha mesa amplia con distintos sectores e con distintas institucións eh, destinada a coordinar e a traballar na prevención da violencia de xénero, algo tan necesario. Sempre dicimos en muros que é un tema que hai que traballar non só o 8 de marzo ou o 25 de novembro, senón todo o ano. Nos xurdiu esta proposta dende a Consellería, dende a Xunta e nos agarramos a ela como a calquera outra ocasión que teñamos para loitar contra a violencia de xénero. Tamén se vai constituir a mesa local contra a violencia formada por policía local, garda, civil, concello e xunta para desenrolar un traballo máis concreto no municipio. Que non é exactamente o mesmo, en este caso está formada por policía local, guardia civil e concello, e eh igualdade da Xunta, pero nese caso se para un traballo máis concreto, de casos concretos de violencia de xénero onde aísa se fai un seguimento individualizado de cada caso de violencia de xénero. Esta que formamos ao martes, a interinstitucional, é unha mesa máis de traballo xenérico para ver que medidas se poden adoptar en xeral contra a violencia de xénero. Nos... Dende o Concello de Muros destacan a importancia de constituir a mesa interinstitucional para a que contarán con alo menos 20 persoas.